boas noites e xan benvidas e benvidos ao mundo da información aquí en Estrada Televisión neste xoves marcado polo mal tempo, por certo, con choiva permanente e corríos prácticamente desbordados. Hai que lembrar as imaxes que xa onte podían ver do río Ulla, na que as augas estaban rozando prácticamente xa os puntos máis elevados da zona. Incluso comentábanos que esta mesma tarde en algúns puntos chegaban a desbordarse hacia as veigas colindantes, e é que sigue acumulándose a auga, sigue medrando con intensidade a situación de choiva, e todo preparado para unha fin de semana marcada en principio por un temporal, ou ao menos eso é o que se vaticina, no que de novo se axilizan todas as alarmas. Por certo, en ese sentido, decir tamén que dende o Partido Socialista hoxe enviábase un comunicado de prensa no que criticaban duramente a Xunta de Galicia por non suspender as clases, para deixar aos directores dos centros, a comunidade escolar en definitiva, que decidan si ou non terán clase, dependendo, obviamente, da situación particular de cada un. Despois entraremos en materia nun día tamén no de hoxe, no que se presentaba un proxecto máis que interesante a nivel da comunidade escolar, o proxecto Gaira, e víspera da chegada de Guillermo Vázquez, o líder do BNG, para falar precisamente aquí na Estrada da fusión das caixas. Agora lles contamos toda a información, pero antes, en titulares, como cada día, lembramos os principais argumentos que a partir de agora ocupan este tempo de información. Stop motion, que estamos a traballarnos, e digamos para avanzar, non? Porque todos os primeiros meses, por exemplo, o primeiro trimestre, fixemos pouca grabación e estivemos aprendendo moito. A verdade é que é moi enriquecedor todo o que levamos aprendido. O Ministerio de Política Territorial aprobou os proxectos de investimento do Plan FELS na Estrada. Agárdase que en próximas datas se reciba o visto bo para os proxectos de gasto social. O plan de investimentos da Diputación de Pontevedra chega máis de €500.000 aos concellos de Dozón, a Estrada, Forcarei e Lalín. Para a Estrada, a cifra ronda os €300.000. O delegado do Goberno de Galicia, Antón Louro, e o director da liña de alta velocidade Ourense-Santiago, Carlos Díez, asistían hoxe ao cale ao final da excavación no avance do túnel de Ardilleiro, pertencente ao subtramo Silleda-Vedra-Boqueixón do eixe Ourense-Santiago do corredor norte do tren de alta velocidade. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Entramos en materia informativa da man precisamente do mal tempo, e é que, lóxicamente, hoxe era a nova. A situación parece controlada, pero, en todo caso, hai que prepararse porque din que o peor está por vir. A situación fixo que en diversos puntos da zona, sobre todo do río Ulla, as augas acabase prácticamente xa as veigas e a circulación, aínda que sin registrar, ao menos que nos coñezamos incidentes graves, tivo que ser controlada en moitos puntos
polo risco que tiñan as estradas en canto a auga acumulada e a falta de visibilidade. En definitiva, unha situación que, en principio, parece que empeza a remitir ou remitirá no día de mañá, pero volve a agravarse de cara a fin de semana. Despois entraremos en tempo meteorolóxico, pero agora achegámonos a outro capítulo importante, concretamente o capítulo de obras, e que son varias as que se veñen de destinar para a estrada. Unhas delas chegan de novo dentro do plan FEI, xa saben, o famoso plan de Zapatero. O Concello da Estrada veu como se lle aprobaban as súas obras. O Ministerio de Política Territorial comunicaba hoxe a aprobación dos 14 proxectos de investimento presentado polo Concello da Estrada. O ente estatal accedeu a súa autorización nunha resolución con data de 24 de febreiro. Deste xeito xa só queda pendente o visto bo para os proxectos incluídos dentro das partidas de gasto social. Entre os proxectos aprobados, cun montante total de 1.891.882 euros, figuran a realización de saneamentos en Ovede e os Balseiros en Rubín, en Maíndo e Sequeiro en Couso, en Figueroa da Riba e no casco urbano da Estrada, en Baliña e Outeiro de San Xurxo de Bea, nas Carballas en Tabeirós, en Santa Baia de Matalobos e en Mourente, na parroquia de Aguións. O importe total de gasto autorizado para o Concello da Estrada é de máis de 1.140.000 euros e serán destinados a este tipo de infraestructuras. E seguimos ainda con máis orzamentos, posto que a Deputación de Pontevedra tamén poñía encima da mesa orzamentos para obras, para neste caso o plan da Deputación, tanto para a Estrada como para os outros concellos da comarca de Tabeirós, Terra de Montes e Deza. A Deputación de Pontevedra unida onte en Xunta de Goberno aprobaba a concesión de novas subvencións a favor dos concellos de Dozón, a Estrada, Forcarei e Lalín. As achegas, que ascenden un importe global de máis de €500.000 dentro do plan de investimentos da Deputación, destinado á realización de todo tipo de obras e melloras dos concellos da provincia, a través deste plan a entidade provincial acometerá obras nos concellos por un orzamento total de €5.200.000. Concretamente, 715.000 euros son para Dozón, 1.676.000 para a Estrada, 1.024.000 para Forcarei e 1.800.000 para Lalín, entre os anos 2009 e 2011, que se asignan atendendo a criterios como índice de poboación e a superficie. En canto á Estrada, aprobouse a reparación do muro do peche do Estadio da Bayuca para a dotación dun circuito de adestramento na zona deportiva de Figueroa e para a instalación de contenedores soterrados por un orzamento de 274.000 euros. Falando de cartos, precisamente os cartos, ou ao menos a fusión das caixas, son o punto de referencia que mañá abordará na Estrada o líder do BNG, Guillerme Vázquez. Nese senso, lembramos a entrevista que mantiñamos aquí precisamente o pasado luns co responsable local do BNG, a comarca, Xosé Manuel Baños, e na que clarificaba un poquinho cal será a situación e a visita do seu líder aquí a Estrada, por certo, que tamén terá unha xuntanza, visitará in situ a zona da cooperativa Monte Cabalar. Bueno, estes actos pois englobanse dentro dunha serie de actos que están levando a nivel nacional para, como te dixete, explicar o que é o posicionamento do BNG a prol da fusión das caixas galegas, de Caixa Nova e Caixa Galicia, e neste caso pois quixemos traer a Guillerme Vázquez ao noso concello, que virá este venres, o venres 26, ás 8:30 no Teatro Principal, e agardemos que, contar coa asistencia da maior cantidade de veciños posible, porque é un tema que nos atañe a todos, ademais está no candeleiro, como ti dixetes, de máxima actualidade, por mor do que, por exemplo, o BNG levou ao Parlamento Galego o que é a lei de caixas, que foi aprobada por votos, contou cos votos a favor do Partido Popular. Logo, posteriormente, o Goberno Central recurriu no Tribunal Constitucional esta lei. Entón, estamos expectantes e, coido que estamos vivindo nun momento moi delicado esta cuestión da lei de caixas, porque, ademais, como dixen, atañe a cuestións moi importantes no día a día da nosa, da vida económica
nosa nación de Galiza, non? Sí, sí. Ademais, con outra particularidade que, bueno, xa hai unha moción presentada no pleno da Estrada para ese apoio e demais, pero en definitiva aquí o enorme problema é precisamente a soberanía das caixas, é dicir, de quen son as caixas e sobre todo onde redunda esos posibles beneficios que teñen as caixas. Posibles non, efectivos, porque son sempre beneficios. Efectivamente, por exemplo, no Congreso de Diputados aprobouse o FROB, que é o Fondo de Reestructuración Ordenada Bancaria. Este fondo, pois, presta cartos ás caixas están nunha dificultade, bueno, hai un ano prestanlle cartos aos bancos e agora toca as caixas, non? Pero as caixas vanlle dar un tratamento especial, quer dizer que toda aquela caixa que queira cartos vai ter que fusionar con outros, porque a hora de devolverlos vai ter que devolver un tipo de interés moi grande, non? Estamos falando de 7 ou 8%, non? Co cal non é baladía, efectivamente. Entón, iso está forzando a que as caixas teñen que fusionar. A parte, o Banco de España está presionando para que se fusionen. Que pasa no caso galego? No caso galego, pois, vese que hai certos intereses do Banco de España, do Partido Socialista, en levar as caixas, pois cada unha ao seu redil. Caixa Nova por un lado, Caixa Galicia por outro. E o Banegar, de logo, non está pola labor de que os nosos aforros sexan expoliados ou sexan levados para fora. E vou poñer un exemplo moi claro, non? As caixas son o único reducto de intervención pública que hai no sistema financeiro a nivel de Estado e a nivel galego. E como dixen, as caixas non teñen dono, o sea, son públicas e están xestionadas por uns xestores que están aí, un día están aí, outro día non están, por exemplo, esos quer dizer, non teñen dono, non hai reparto de beneficios, os beneficios pois van a cara a investimentos. Sí, o que chaman obra social. Sí, exactamente, obra social. Por exemplo, aquí no caso da Estrada temos un exemplo moi preto, moi claro. Por exemplo, o tema da Estrada Digital recibiu 1 millón de euros de Caixa Galicia. Sí, de Caixa Galicia. Sí. Co cal, a Estrada beneficiouse dese apoio da Caixa Galicia. Que pasaría se Caixa Galicia é absorbida por outra caixa, cal fora? Pois seguramente a Estrada non tería ese 1 millón de euros, non? E que di iso de outro tipo de cuestións. Pois, para coñecer todo. E hoxe presentábase un proxecto que, en definitiva, non deixa de ser un proxecto educativo, ademais de un proxecto de incorporación de novas tecnoloxías, cine e demais. Estamos moi ilusionados co proxecto. Agora vimos de recibir unha axuda do Departamento de Cultura que nos ven moi ben, porque chegamos a un punto que necesitábamos formación. Ningún de nós tiñamos formación audiovisual e tiñamos pois unha pequena experiencia no mundo do teatro, no taller de creación artística, que sabedes que levamos xa anos traballando aí, pero no audiovisual non tiñamos formación. Entón contamos con un formador de unha empresa que é Mr. Misto Films, Vero Rodríguez, é o responsable de formación, e, bueno, eso foi un punto moi importante. O que pasa é que para contar con ele necesitábamos con cartos, e cartos non os temos, entón recorrimos ao Concello para que así podía axudarnos na formación. Entón temos este formador durante 5 sesións, é dicir, 5 semanas. O que estamos a facer con ele basicamente é aprendendo a manexar os programas que máis se utilizan na técnica de stop motion, que é a que estamos a traballar nós, e digamos para avanzar, non? Porque todos os primeiros meses, por exemplo, o primeiro trimestre, fixemos pouca grabación e estivemos aprendendo moito. A verdade é que é moi enriquecedor todo o que levamos aprendido, pero agora este paso a maiores que esta visión que nos está dando este formador é moi interesante, porque xente que fixo proxectos e que xa ten experiencia. Entón, como os dicía, basicamente traballamos con programas informáticos que se utilizan a nivel profesional, aínda que nós non utilizamos esos programas, utilizamos outros programas que son libres e podemos utilizar, pero, bueno, a técnica é similar. Oriéntanos no
na toma de fotografías, e oriéntanos no movimento, en técnicas de movimento, que é o que se debe facer nos movimentos para que sexan mellores, e oriéntanos sobre todo na postproducción, no apartado de efectos, unha vez que está montado o vídeo, os efectos que se poden poñer e como se poden utilizar, aí avanzamos moito con esta formación. Entón, no punto de vista técnico, eu creo que estamos mellorando moito, estamos facendo o mellor posible, eu creo que está saindo ben. En canto ao tempo, tamén imos bastante ben. Debemos ter agora mesmo entre 4 e 5 minutos xa, prácticamente finalizados. Ao principio, cando comenzamos, conformábamos con 3 ou 4 minutos de curta e xa temos bastante máis. O que pasa é que estamos empezando a historia aínda. É dicir, fomos nos recreando e fomos exixíndonos máis e non deixamos pasar cousas por alto e, bueno. Despois, decir que o proxecto Dairas eu creo que vai ir moito máis alá de presentar unha curta, ou esa é a idea, porque detrás hai unha mensaxe social moi importante, moi interesante. Fixéronse moitas actividades no centro relacionadas con este proxecto, como foron lecturas, por exemplo, na biblioteca, como foi o Día da Paz, exposición, e falouse sobre este tema, é dicir, sobre os nenos que están no Sáhara, como viven. Os alumnos puxémoslles vídeos nas clases, en moitas clases, falándolle do que pasa. Sabemos que a Estrada acolle todos os veráns a rapaces que veñen de aí, entón é unha forma de achegarnos un pouquiño máis a esas persoas. E se somos capaces, intentaremos, unha vez que se presente isto, que me gustaría que fora en xuño, estamos traballando moi duro para que sexa así, temos a idea de poder presentalo en todos os sitios que sexa posible e recaudar cartos para enviarlles a estos rapaces, porque non necesitábamos os cartos agora para a formación, pero no resto estámonos arreglando con un presuposto mínimo, porque creo que nos vai interesar máis se podemos conseguir esos cartos a través deste proxecto e poder enviálos posiblemente con a copia. Eso sería fenomenal, non? Con a copia da curta para que poideran ver e eso. O equipo directivo quería decir que para o noso centro é un orgullo moi grande ter un grupo de alumnos e profesores que estén participando todos os anos en proxectos moi interesantes e enriquecedores, e, bueno, e darlle as gracias sobre todo aos profesores que dirixen, porque os alumnos sin alguén que os leve adiante, pois nunca se atrevería. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. A situación de transición de mañá venres agarda unha nova fronte para a xornada do sábado. Con esa situación teremos ceos con intervalos anubados e chubascos, máis probables pola mañá. As temperaturas sufrirán un descenso, moderado nas mínimas e lixeiro nas máximas. Os ventos soprarán do sudoeste, moderados con intervalos de fortes no litoral norte. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte mércores é formada polos números 16, 22, 25, 31, 39 e 40. Complementario 45, reintegro o número 1. No cupón da 11, o número agraciado tamén no sorteo de onte mércores foi o 53.928. 53928. E antes da despedida, lembramos titulares. Stop motion, que estamos a traballarnos, e
digamos, para avanzar, non? Porque todos os primeiros meses, por exemplo, o primeiro trimestre, fixemos pouca grabación e estivemos aprendendo moito. A verdade é que é moi enriquecedor todo o que levamos aprendido. O Ministerio de Política Territorial aprobou os proxectos de investimento do Plan FELS na Estrada. Agárdase que en próximas datas se reciba o visto bo para os proxectos de gasto social. O plan de investimentos da Deputación de Pontevedra chega a máis de medio millón de euros aos concellos de Dozón, A Estrada, Forcarei e Lalín. Para a Estrada, a cifra ronda os 300.000 euros. O delegado do Goberno de Galicia, Antón Louro, e o director da liña de alta velocidade Ourense-Santiago, Carlos Díez, asistían hoxe ao cale ao final da excavación no avance do túnel de Ardilleiro, pertencente ao subtramo Silleda-Vedra-Boqueixón do eixe Ourense-Santiago do corredor norte do tren de alta velocidade. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto final por hoxe. Señores, este tempo de información abríguense, posto que, repito, que continúa a inestabilidade e, por suposto, continúa a choiva sendo protagonista, agardando esa fronte que chega na fin de semana e que, en principio, parece ser bastante virulenta. Nos poñemos punto e final hoxe que información, citándos para mañá, mesmo sitio, mesma hora, aquí en Estrada Televisión. Mais nada, que disfruten do que resta de día. Saúdos, moi boas noites.